Boas, sí. E gracias a todos por acompañarnos este sábado tan soleado. Vou a solicitar a presencia de Diana, Alfredo, Alba, todas as autoridades que están aquí con nós, que nos acompañen. Espera, que teño onde va. Solo agradecer o traballo que llevamos feito durante todos estos meses. Foron meses duros, donde non só fixemos unha red etnográfica, recuperamos camiños, limpiamos o pueblo, rehabilitaron moitas das casas que estaban abandonadas, e surxiu a primeira ruta dos fornos e das airas de Soulecín. Vale, é un proxecto que nos collemos con moito cariño e que hoxe, si todo vai ben, esperemos que sí, está todo preparado, eu creo que vai sair todo ben, vades poder disfrutar con nós, esperemos que haxa moitas próximas edicións e iremos mellorando, vale, porque sempre vamos ter errores, porque é a primeira. Hai casi 200 personas hoxe nesta plaza que xa facía, vedes unha plaza enorme. Esta plaza antes enchíase cas mellores orquestras que había en Galicia, como os Satélites, os Arquinos e moitas máis. Aquí estades. É un placer ver toda a plaza outra vez chea de xente e que nos acompañedes neste proxecto tan bonito. Eu, pola miña parte, agradecer a todos os concelleiros, a todas as concellerías, despois vou contigo, Alba, Diana, con todas as concellerías que se involucraron con nós desde o minuto 1, que claro está con Alfredo, alcalde do Banco, vale? Quero tamén agradecerlle un montonazo a Diana, que foi a miña mau dereita en todo este proxecto. Redactamos folletos, fixemos fotos, e tamén quero agradecer a Marga, que foi a nosa correctora do galego, que non podía ser, foi un placer para min telas da miña man. Tamén quero agradecer a todo o pueblo que se involucrou para que hoxe este así de bonito, e os meus compañeiros da asociación e amigos que hoxe estánme axudando para que podades degustar tales platos. Eu, pola miña parte, non podo decir nada máis que gracias, e gracias por vir a todos. Viva Soulecín! Alfredo, que queres decir unhas palabras? Isto non estaba previsto e ademais ningún de vos está ten desexo de que eu fale, nin que falemos ningún. O que queremos é probar eses platos dos que falaba antes. Este é o camiño dos povos, a unión, xuntarse todos para facer cousas en común. Por exemplo, festas, que como él decía, o tema, a festa é o final, pero hai un antes, e ese antes foi limpar o povo, arranxar as cousas, traballar en conxunto, facer povo, facer relacións entre os veciños, que é o que temos. O que estamos a facer hoxe aquí en Soulecín solo ten o mérito solo é dos veciños de Soulecín. Eu espero que a través dos medios de comunicación se traslade isto ao resto dos povos das aldeas do Barco, que tomen exemplo e que todas e cada unha delas faga a súa festa ao longo do año. Gracias, pero gracias aos veciños polo traballo, pola idea e por poder facer isto, porque o traballo que fixesteis hoxe queda ampliamente compensado. Gracias aos vecinos. Perdoade un momento, que se me foi unha cousa. Agradecer a Espombini, que foi o que fixo a cartelería toda do pueblo, e trouxonos un detalle para cada persona que hoxe, que axudou na realización desos cartéis. Vounos entregar logo, porque moitos deles están traballando agora nas airas e nos fornos, entregámoslos a tarde, vale? Pero agradecerles por Mini que está por aí.
pero anda por aí entre a xente, e agradecerle o detalle, vale? E agora deixo-vos co Pálvega, que vos cante dúas cancións e xa podedes empezar a ruta, vale? Tedes que seguir, acordadevos, por favor, tedes que seguir o grupo de música, vale? Somos los primeros para comer, ¿eh? Como lo meten en el folk americano, como lo meten en el bluegrass. Si quieres que se te vea por delante, si no por detrás. No, sé que había cosas de brincadeira. ¿Sabes dónde está el pato? Porque sabemos dónde está el taller. Aquí arriba, luego bajamos. Que yo baile a Ramallosa, por ir baile morena, perdí la mosca, perdí la mosca. ¿Es verdad? ¿O